Estamos na entrega do 24 millón de ouro, que este ano corresponde ao personaxe que ademais a personaxe é filla ilustre de Carballero. Compartimos a ilustración aquí. Este ano maiores vai corresponder o millón de ouro que entrega, que organiza a Asociación Gastronómica Luso-Galaica. Son vicepresidente. Entón, tocoume facer a presentación, que estaba no meu concello. Aos que non son deste concello, pois, benvidos. Estamos no concello do sur da provincia de Lugo. Temos grandes riquezas paisaxísticas, temos grandes recursos, temos románico, temos moitas cousas. Tampouco é hora para fazer aquí unha glosa das nosas virtudes. Eu simplemente vou facer a presentación. Vamos levar o acto de maneira que agora vai intervir o secretario da nosa asociación, don Ramón Rodríguez Porto, e logo seguirei facendo a presentación para a entrega do diploma e do millón, e por último cerrará o acto o homenajeado. Ante todo, pois, agradecervos e agradecer aos galardonados que de outras edicións estades aquí presentes, moitos deles ano tras ano. Tamén queremos ter un recordo, unha lembranza para eses galardonados noutras edicións que xa non están con. Temos que dar as gracias moi especialmente e con máis forza se cabe ao Concello de Carballero e moi especialmente ao seu alcalde, Julio Llebra, polo seu compromiso desde o primeiro día, pola súa entrega a nivel personal e o seu total apoio ao desenrolo deste evento. Moitas gracias, Julio. Nesta edición, o galardonado, día o amigo Randolfe, é Anxo González Guerra. Un home de palabra e de palabras, pero sobre todo de feitos. A súa biografía ten máis follas co Carballo de Cartelos. É que aquí vou omitir, evidentemente, porque un extracto pequeno ten vos na vosa invitación. Anxo, coa súa forma vital, acada calquera rincón da cultura, da nosa cultura galega, da memorística e da real. Anxo González Guerra é un galego dos de antes, dos voces generosos, de retranca, de sabiduría milenaria e correcto desacougo. Vital segue a ser como un brote de carballo na tonza, atento no exercicio e aproveitamento dunha lucidez capaz de alumear novos proxectos, guiar as novas xeracións e promover brotes no que é imprescindible a contribución da súa dona Victoria Ogando Alcázar. Anxo González é un home comprometido e de corazón, un galego convencido, home xeneroso, culto, alegre, enamorado da súa terra e as súas xentes, un ser próximo, gran tertuliano, disposto a escoitar ao outro. Pola nosa parte, amigo Anxo, dámosche o noso agarimo e a nosa enhoraboa por esta merecidísima concesión desta homenaxe simbolizada no millón de ouro que tanto significou e significa pros galegos. Pero quixera aproveitar este encontro para que dirche algo para min e para o noso colectivo moi importante. Vamos a entregar un premio que non existe. Mellor dito, o premio existe. O que non existe é o termo millón. Desde esta asociación queremos facer a petición, xa que a Academia Galega non recoñece o termo e a palabra millón. Eu penso que todos as terras tratadexas, e miles de galegos, coñecen que unha castaña asada pelada é un millón. Pero parece que a Academia non se lá por as terras de Pontevedra. E ti, como eres un filólogo de prestixio, vamos a intentar que esa academia recolla este termo, esta palabra tan entrañable para as xentes destas terras. Pero tamén quero facer unha petición a Julio, non van ser todos os avanzas, pero vas ter que ampliar o povo da Barrera
porque ese señor tamén merece unha rúa como outros ilustres que hai destas terras e que xa teñen de contar. En definitiva, moitas gracias, amigo Anxo, e que disfrutes do millón moitos anos. Moitas gracias. Seguimos. Para mí, Anxo González Guerra, aparte de ser ilustre, de ter a bola millón de euros, de ser tertuliano, de ser un home de letras, o fillo da Pilar é o Xan de Baixo, porque nos anos gozos compartíamos, le un pelín máis vello para mí, pouco máis. Entón compartíamos, eu lembro sempre a festa dos San Miguel de Buciños, o regato das tablillas, aquelas comidas que facíamos pola regata arriba, e logo os postres, pois íbamos recuncando uns na casa e outros, con a familia dos outros, a buscar ali con café era o millor de cosas. Bueno, proseguimos, entón agora vai facer o alcalde de Taboada, Roy Pereira, a que lle agradecemos a súa presencia, vai facer a entrega dun diploma, o homenaxeado, e máis harase unha entrega dun ramo de flores a súa dona. Bueno, boas tardes a todos. Nada, vou a ser moi breve. É para mí unha honra estar aquí representando ao Concello de Taboada. Simplemente quería manifestar os nosos parabéns, tanto a título personal como del Concello de Taboada, a Anxo González Guerra por toda a súa trayectoria profesional e por ser un referente na defensa do idioma que nos une a todos e a todas, que é o galego. Por lo tanto, pois, desexarle tamén para vindeiras edicións moitos acertos e moitos éxitos á Sociedade Cultural e Gastronómica luso-galaica. É para min, pois eso, unha honra entregar este diploma a Anxo González Guerra en conmemoración de ser o galardonado da 24ª edición do Millón de Ouro. Moitas gracias. Vamos a ver, seguimos o acto. Xa fixo Ramón o agradecemento ao alcalde do Concello de Carballedo. Este ano asinou o acto. Eu non me quedo máis que añadir, incluso a título persoal, o agradecemento ao alcalde aquí presente, que vai facer agora a entrega do emblema da asociación, o Millón de Ouro, que é un pin de ouro, de verdade que é de ouro, o homenaxeado ao alcalde. Por favor, esperamos. Ai, perdón, me esquecía. Estaba invitado ao alcalde de Chantada, pero excusouse, que non pudo ir. Ahora para entregarlo un pouco. Sí, esperamos un discurso institucional formal a la altura de las circunstancias. Moitas gracias por asistir. Benvidos a Barrela, benvidos a este local, benvidos a esta excelente sala, a este excelente salón que está de moda desde fai moito tempo e ora está no corresivo o problema da megafonía que están, pero bueno, hai que felicitarlos por corregir. A verdade é que quero dar un saúdo moi afectuoso a todos os que asisten a este acto. Como non, a Anxo González Guerra, a súa muller, a súa dona Victoria Orlando, a seu fillo Paulo, a todos os seus familiares, a todos os veciños, tanto da comarca de Chantada, de Taboada, de Chantada, de Carballedo, estou vendo a Pepe Ramos, o seu alcalde. Entonces, para nós é unha gran satisfacción pois celebrar este agradecemento, este homenaxe a este home ilustre de Carballedo, Anxo González Guerra. Repasando un pouco a historia destes premios,
chamoume poderosamente a atención a importancia dos persoeiros receptores dos libros. En todos os ámbitos, no ámbito empresarial, no ámbito cultural, no ámbito social e no ámbito tamén político. Empresarios como Amancio de Seixas, como Faustino Vilaseco, o Roberto Sánchez, que estou vendo, e xente, e tamén Tito Ramos, que tamén foi o receptor deste homenaxe, tamén xente de Carballedo. Recordo especialmente a ese home de Carballedo Universal, Manuel García de Lucillos, cando eu estudaba moitos vecinos aquí na Barrera do Instituto de Ourense, pois xa tiña moita zona Lucillos, aquel grupo de artistas que chamábamos os artistillas que acudían ao café de Tucho, auspiciados por Vicente Risco, no que estaba, pois, Xaime Quesada, Juan Luis de Dios, Francisco Montano, e como non, o noso amigo escultor Lucillos, non? Que efectivamente decía Rodolfo que ten unha rúa no poco, tomaremos nota para que os persoeiros ilustres que podamos avanzando no poco por darles tamén unha rúa. Nos sentíamos moi orgullosos de Lucillos, sentíamos orgullosos do noso povo, entre outras razóns porque Lucillos era vecino. Outros persoeiros que tamén debo resaltar, como Víctor Manuel Vázquez Torreñé, conselleiro de Cultura, moi desdellado aquí ao Concello de Carballedo, foi a alma do Xacobeo, esos camiños que rematan en Compostela e que tantas resistencias teñen para. Pero, bueno, eso xa outra cosa. Hoxe estamos aquí para agasallar o noso vecino Nado de Trasán Carballo, Anxo González Piar. Home, amante de Carballedo, amante do Concello de Carballedo, amante do himno que pasou parte de súa infancia, amante de Lugo, de Compostela, de Carballedo, en definitiva, de todo Galicia. Namorado do idioma galego, namorado da súa literatura, da súa mensaxe, da súa costumbre, da súa herencia natural. En definitiva, para Anxo e Galicia é mesmo o paraíso. Home, é filólogo, escritor e profesor. Da primeira promoción de filología galego-portuguesa, a súa dona, e algúns ilustres tamén daquela época, foi profesor no Instituto de Ensino Secundario Sánchez Cantón en Pontevedra, primeiro como profesor agregado, máis tarde como catedrático, colaborador da Universidade de Vigo na promoción do Investigado Secundario, autor de numerosas publicacións, autor de libros, moitas outras cousas, editor da Wikipedia, creador de páginas web, donde se fai galego.eu, galego.gal, donde se fai relatos povos de Carballedo, en fin, moitas outras cousas. Destacaría, pero que se destacaría dele, que como un estudoso da poesía de Manuel Antonio, non? Ahora esta deste poeta que morreu xoven, non? Os 30 anos, pero que a súa obra de 4 a 4 foi un antes e un despois na literatura galega, deixou unha fonda pegada na vida de Anxo. Incluso publicou libros sobre varios libros sobre outros libros sobre a fraseoloxía da súa mãe, un libro dedicado ao seu neto, como contos do Anxo ao seu neto Adán, moitos outros. Receptor de máis de moitísimos premios, iso é moi importante, acompañado tamén da súa muller, o Premio Nacional de Educación, o Premio Xoan Manuel Pintos por o seu compromiso coa lingua galega. En definitiva, querido Anxo, no fondo, pois, é un ilustre, resumo, é un ilustre profesor, un home sempre con pasión por Galicia, sempre intentando transmitir o idioma e a literatura galega que traspasa fronteiras. Ao final,
non quero esquecer o momento, vou recordar con algo, unha reflexión que leí dun artigo que el mesmo publicou, non? E decía algo así, non sei se é ao pé da letra, pero decía, alá, na miña terra de infancia, moitos jubilados dáselles por cuidar as viñas ou por cuidar o mortero. A mí dáseme por cousas da lingua e da literatura. Ali onde queiran escoitar. E tamén que o cerebro, a cabeza non para e que non convén estar ocioso. Entón, querido Anxo, nós sí que queremos escoitarte e dime que tú sí que vales. Moitas gracias a todos. Paso de, despois da entrega do premio, a palabra. Moitas grazas ao secretario da Asociación Luso-Galaica polas súas palabras. Tomo nota dos encargos. O primeiro, o de que a Academia nos recoñece o millor. Temos aquí hoxe un destacado membro da Academia, don Xesús Ferro Ruibal. Xa lle mandamos o recado a él para que o transmita. Moitas grazas ao señor alcalde e máis ao secretario, porque dixeron tantas cousas de min que eu non creo que sexan certas tantas, pero ben, eu agradecelo moito e agradecelle ao meu Concello de Carballedo e a asociación que me dean este vídeo, este premio. Miren, eu hoxe viña moi nervioso porque nunca comera no medio de dous alcaldes. Dixenme a mí, seguro que me paso por casa. En algún momento hasta me consideraba como se fora un conselleiro de Xunta de Galicia. Claro, non sempre, se teñen ocasión, como no medio dos alcaldes. Ben, pois, claro, que lles vou decir? Miren, o ano pasado a Victoria e a min deron o premio Cidade de Pontevedra, que lle agradecemos moito aos nosos veciños. Pero dice que o home onde nace é o moito de paz, e eu nacín aquí. Así que, para min, non pode haber mellor premio, non pode haber cousa de máis honra ca este billón. Agora, Nelia, como decía o arquimiro do Miorteiro, podo sentarme a esperar a chamada. Xa teño todo recibido. E, ademais, hai un premio que presta moito, porque é un premio que me dan en vida, que aos premios acostuman a darse mortos. E miren, se cadra dentro de 30 anos o señor alcalde, que seguirá sendo don Julio, pois se dentro de 30 anos a mí me poñen o meu nome a unha rotonda, a min que me vai. Oye, o Pau e a Laura poderalles facer ilusión, pero a min non. Claro, non vale para nada. E, ademais, fai tamén ilusión que sexa un premio dos 3 concellos, porque eu me sinto dos 3. Nací neste, en Carballedo, pero nós tamén tiñamos un prado en Burgás. De chantar. E, ademais, a miña querida avó, a mamá Servanda, veo de Burgás. De Taboada e de Taboada, así que eu me sinto realmente dos 3 concellos. E ademais tamén moito que modea esta sociedade cultural luso-galaica, porque Victoria e eu temoslle moito cariño a Portugal, é a segunda patria, e nós imos sempre que podemos, ainda que a Victoria non me gusta o bacallao. E logo tamén que sexa
sexa unha sociedade gastronómica tan importante no noso país. Porque, miren, eu, como moitos homes da miña xeración, nas cuestións de cociña somos de poñer a mesa e fregar os cachanes. Pero hai un prato que non sai moi ben. Por lo menos a mí o Aldaño Enzo dime que me sai moi ben. É un prato moi complicado, é o churrasco. Non se vean que é complicado, hai que preparar as hachas, acender o lume, tomar cervexas mentras se fan arroz. E cando xa está todo feito, ven a carne, volta e volta. Porque eu o adobo, eso xa o fai normalmente a muller. Pero eu aí son un experto no perexil. Que se chama Galloso e Delí, que vai a botar unha mão ao luar. Bom. Que se me chama o Roberto Vilar, que vai a botar un Barzamiki ou quen anda aí. Bom. Que se me chama o Xosé do Pacio para que vai a Sabadell. Bom. E di a Victoria. Lá vai o perexil de todas as horas. Pero tranquilos que despois non cantan os del río. Tamén me presta este premio por... Claro, é un premio que se lle dá, como dixo o señor alcalde, a xente que teña traballado. Que el mesmo deu a lista de xente que traballou e que levou o Millón de Ouro. É impresionante. Eu miro para eles, hai 3 adegueiros, está os hotéis, como dixo, está o da Sidra, as das galletas, o da extensión agraria, o da ICOS, todos grandes traballadores. Eu, pois miren, xa dixo o meu irmão, anda o mundo ao revés, vanlle dar o millón o que non apaña as castañas. E di aí o tío Manuel, que eu teño escoitado moitas veces, que os arrieiros eran xente nugallaos como as cobras, pero que non vai lugar no bispo. Eso sí, eran moi pagos. Así que a min, se non me dan o premio por traballador que mo dean por pan, digo, pero que mo dean. Que mo dean, entre outras cosas, porque son daqui de Carballeiro, ainda que a veces os olvida, porque miren, eu os vivín realmente todo seguido en Trasar ata os 5 anos. Dos 5 aos 11 marchei co tío Pepe a Cervera, no inicio. Logo botei 10 anos estudando no grupo. Logo 3 en Santiago. Logo en Pontevedra. Agora tamén en Buero. Donde son eu realmente? Pois entón acudo a aquel sitio no que os homens aprendíamos algo antes, que era no servicio. E cando eu estaba no servicio en Ceuta, a mí chamábanme gallego. Eu respondía sempre, a mucha honra. Realmente era así. Gallego! A mucha honra! Un día díxome o tenente López, hombre, Guerra, non sabía yo que tú eras gallego, cojones. E dixen eu, es que yo non quería presumir ni tenía. E logo preguntoume, e de que parte de Galicia es? Claro, e en Celta non lle iba a decir, son de Trasar de Carvalho. Entón dixen, mire, eu son de Lugo, pero da parte do lado baixo da provincia de Chantada. En Chantada, concretamente, do concello do lado, de Carballedo. E en Carballedo son de Cartelos. Pero Cartelos non é un lugar que é unha parroquia. Un lugar é Trasar. O que pasa é que Trasar hai dous que están no lado do outro. Un é Trasar de Carballo e outro é Trasar de San Pedro. Entón, eu son de Trasar de Carballo. E díxome, hombre, Guerra, la hostia, por que los gallegos sempre decís que sois del pueblo de al lado? Claro, é o que nos pasa. É que máis les podo decir, pois que, claro, este premio encheme tanto, estivo yo, que agora, como decía él, podo poñerme ao lado dos ilustres de Carballedo. Miramos así, porque hai moito ilustre no seu concello, señor alcalde. Xa falou vostede de varios. Por exemplo, foi Villó, como dixo, e ten unha praza aí, o Corcomeñe. Foi Villó, e ten unha rúa, o neto do señor Pancho, o Manolo de Bociños, até que vostede falou. Miren, se a mí me din hai só 2 meses que ia ter o mesmo premio co Bociños, eu, que cando a mamá facía o Cota dos Porcos,
collía unha carola dun nabo e nunca daba feito un carrero como facía o Bernardino, pois acabei tendo ese premio. Porque énrame con todos eses ilustres, porque hai moitos. Por exemplo, outro ilustre de Carballedo que ten rúa tamén é o bispo Rivadeneira, que fixo algo único, trouxonos un santo de Roma, o San Pexerto. Se o bispo non trouxera o San Pexerto, o Don Pejerto que tivo que marchar, pois teria que chamarse Don Miguel, e non era o mesmo. E tamén temos máis ilustres, pois que teñen rúa os irmáns do Rego, que están vos escultores, e tamén ten rúa a Maruxa Villanueva, esa que nos anos 50, aqueles anos escuros, fixo teatro con os mozos da Barrera. Pero aí é toda a familia, porque segundo o Manolo do Café ou o Manolo dos Correos, quen fundou a Barrera foi o pai da Maruxa Villanueva, que fixo a primeira casa aí no Cruce, que primeiro era de Taboredas. Pero estaba o seu irmán, o señor Arturo. O señor Arturo, conta o Manolo, que era un caso. Andaba arando aí do outro lado da estrada, onde está o berrello, as vacas antepostas, ele agarrado a rabiza por detrás, cantando ópera, porque fora cantante de ópera na Habana. Esas cousas só pasan na Barrera. Pero eu unome, non sei se me quedan máis de rúas, unome a proposta de que ten que ampliar a Barrera, pero moito, por un lado a Tabelar de Mulleres e por outro esta Castro, porque hai moitísimo ilustre que hai que lle poñer rúa. O primeiro deles, porque o ano pasado organizou a ITA os actos para dar a coñecer a súa Manolia. O Pancho da Barrela, o Rico de Sampaio, Francisco Domínguez Mosquera, famoso filántropo galeguista daqueles anos de antes da guerra. O ano pasado, naqueles actos, lembra o señor alcalde, estaba o neto que leu dos Estados Unidos e que onte mesmo me mandou un correo dicindo que estaba de corazón con todos nós. A ele que dalle un pouquinho a desmán viroxe, pero sigue estando con todos nós. E hai máis xente que ten que ter rúas. Por exemplo, o noso veciño de Trasar, o poeta Emilio Álvarez González, o poeta labrego, e ten que ter unha rúa que xa marchou porque tiña un cabo dano ou algo así, o Don Pejerto, porque o Don Pejerto, ainda que se cadra o alcalde de Chantada e quere poñer unha rúa en Chantada, ele ten que ter unha aquí, porque naceu no Rañadoiro, e ademais é agora o cura ali do meu tío Paco, en Pradera, así que ten que ter unha rúa. E hai máis xente que ten que ter rúas, por exemplo, todos os que están na páxina do Concello que xa citaron aquí. Pois, o máis grande de todos é Xosé Luís Grande, o noso parente de Vilaquinte, o mestre Xosé Lois Ripalda, que ten moitos libros, o meu compañeiro de lugar, que se chama Pablo, ese que restaura todas as gaitas e demais. Todos teñen que ter, pero que hai un Pablo Carpintero, exactamente, que teñen que ter rúas. Pero mira, tamén hai outros que ainda que non están na página teñen que ter rúas. Por exemplo, unha moza aquí na Barrela, ela dinlle que é de Vigo, a viguesa, pero ela sempre di que é da Barrela. É a actriz, a grandísima actriz María Vázquez, que é da Barrela e ten que ter unha rúa. E logo ten que ter unha rúa, un que xa marchou tamén, porque vai directo para a televisión galega, que ele tamén di que é de Santiago, porque naceu en Santiago, pero realmente ele sempre fala nas cancións da Lucita de San Mamede e da Lina de Trasar, o Ortiga. Hai que se entender. E non falo, estou mirando moito, e ademais xa me dixo o Aldao, mira, abuelo, que é o día 25, e no discurso tens que falar contra a violencia de xénero das mulleres. Así que andamos. Miren, xa é unha casualidade que os dous últimos fillos, o Don Pejerto e máis eu, pasáramos pola mesma forxa que é o Seminario de Lugo. Pero, por sorte, para a Igrexa Católica, Don Pejerto saíu cura e eu saíu antes de chegar a cura. Pero quedou nos os dous o gusto por
predicar. E claro, cando pillamos a ocasión por diante, non hai que revisar. Así que, mire, eu, este villó, volvo a agradecer á sociedade do Concello, señor alcalde, parecelles unha cousa pequena, pero para min é unha cousa moi grande, grandísima, inmensa. Eu só non podo ver. Así que quero compartirlo, primeiro, con todos e cada un de vostedes que viñeron a acompañarnos neste acto, que están calados como se falaba ao discurso. Segundo, quero compartirlo coa xente dos tres concellos, Chantada, Taboada e Carballedo, que traballan para que este noso rural teña futuro, para que estea no mapa, que o merecen moito. E, sobre todo, quero compartirlo cos canteiros. E máis concretamente, coa Tita, coa Marta, co Pepe, co Xan e co Xosé, a miña familia dos parentes, porque eles fan que a nosa paisaxe siga viva, que non estea aí a ermo esperando por un incendio. Moitas grazas de novo a todos por facerme neste día tan feliz, e se me permiten, a min gustaríame rematar como remataban moitas veces os banquetes os nosos devanceiros, como un viva. Señores da asociación, señores alcaldes, amigos e amigas, que viva a nosa terra! Viva!